Moi boas, eu son María Saco, son do Concello do Saviñao e son a encargada de levar a cabo un proxecto persoal que se chama Xesta Natur. O meu proxecto está dirixido sobre todo a realizar tarefas de desbroce, de poda, de mantementos de xardíns, que todo conleva, recorte de setos ou incluso instalación de riego. A idea naceu basicamente de quedar sen traballo, máis que quedar sen traballo, ter que deixar o traballo por motivos persoais, como ninguén me chamaba, digamos, para traballar de ningunha outra empresa, decidín apostar por emprender e montarme un pouco a aventura a ver que pasaba. Traballo nunha zoa rural máis que nada porque é onde me criei toda a vida. O Saviñao é un concello pequeniño, pouco máis de 3000 habitantes, e vivo nunha aldea totalmente apartada de todo, entón o contacto co rural e co campo é algo que básico na miña vida. Tiña claro que estar encerrada nunha oficina non iba a ser o meu e todo o que sexa estar ao aire libre para min é básico. O xeito de contribuir a meus veciños ou a comunidade é algo tan básico como manter o monte limpio. Estamos con un cambio climático importantísimo, como se viu reflectido este ano, moitos incendios, e canto máis limpo se este todo, mellor vai ser para todos. Entón, facer unha labor deste carácter de limpar moito monte, moita contorna de casas, é básico e é prioritario. O meu proxecto considero que é único ou distinguido máis que nada porque por a zoa, dentro do pouco xente que se dedica a isto, dedícase máis que nada ou só a desbrozar ou só a talar árboles por sector da madeira ou o que sexa. Eu fago un pouquiño de todo, fago tanto os desbroces como se fai falta cortar un árbol córtase ou os mantementos de xardín. Considero que o meu traballo é innovador a nivel de non pecharse portas, de tanto en localización de traballo, non importa moverse de concello ou incluso de provincia, como a facer distintos traballos ou manter activas as redes sociais tamén é un distintivo, queda moi bonita na foto o antes e o despois, sobre todo nun traballo como este, é bastante importante mantelas activas tamén. Considero que é básico cando un emprende ter unha gestoría de confianza, ou polo menos unha gestora de confianza, xa que eu, por exemplo, gracias a ela, entereime de varias axudas, dunha delas da que, por exemplo, fun beneficiaria, que é a axuda da EMEGA, da Xunta de Galicia, é básico ter todo o orde do día, de ca legislación como vai cambiando, é bastante prioritario a día de hoxe que está cambiando diariamente. Ademais, o dito, o sea, asesóranche de certas axudas ou de que te podas beneficiar de calquer tipo de recurso inimaginable. De feito, gracias á axuda da EMEGA, contactei con outras mulleres emprendedoras e mantemos un grupo de WhatsApp bastante activo e con quedadas bastante frecuentes. Un dos impedimentos que me atopei cando emprender fon eu mesma. Ao principio non estaba moi valente a facer o proxecto porque sei que, sobre todo máis no ámbito rural, hai moita discriminación cara á muller, pensamos que non vai ser capaz de facer certos traballos, ao final hai que emprender e, sobre todo, ser o máis valente que se poda en todo na vida. Ao final apostei e sí, é verdad, hai moitos traballos que cando me ven chegar, ai, unha mulleriña e ela sola, e será capaz de facer isto, pero bueno, cando remata o traballo e ven como se fixo, que dá igual sudar a camiseta sendo o que sexas, pois a xente agradece e notase sobre todo no boca a boca, que a min foi o que me valeu sobre todo para medrar como traballadora, xa que encima é muller e faino moi ben, é moi curiosa, porque claro, como é muller, ao final é o que vos decía, hai que ser valentes na vida, aínda que un mesmo de primeiras non o sexa.
Cando un emprende é moi complicado o tema da conciliación porque son 24 horas, xa non é traballando, sino pensando no traballo, porque ademais do traballo que hai que facer neste campo fora, no medio rural, é o tema de as facturas ou manter o que vos decía, as redes un pouco activas, entón é complicado, aínda por riba, vivindo na aldea sempre hai algo que facer na casa, entón realmente estás traballando casi os 365 días do ano, e aínda que non vayas traballar fora, a única maneira de descansar e desconectar é indote á ciudad, facendo un plan distinto, porque se te quedas na casa sabes que sempre vas ter traballo. Á vez ten a súa parte boa, e é que pois estás na casa, estás cos pais, cos irmãos, ou un sobriño que ven en camiño, entón é unha cousa positiva que poderei estar con el máis, pero bueno, o traballo vai estar 24 horas ao día na cabeza, eso é innegable. No futuro gustaríame medrar, sí, claro, que pasa? Que eu entendo que é moi complicado, porque non hai demasiada xente que lle guste estar sudando a camiseta brao inverno, porque no inverno tamén se suda, aínda que parezca que non. Ademais, claro, eu ao final ao ter tamén na miña casa tanto traballo, non estou os 365 días do ano fora, entón é máis complicado manter un horario con outra persoa. Ademais, a min personalmente gustaríame, se contratar a outra muller, que lle guste, entón, claro, tamén é outro hándicap, pero eu estou segura de que no futuro non a moi largo plazo terei a máis mulleres ao meu lado facendo este traballo. Para min ter calidade de vida significa disfrutar dos meus, familia, amigos ou simplemente do can, poder estar relaxado mirando ou para as vacas, para min iso é calidade de vida. Non necesito ir a un bar ou ir a un cine, eso, palo menos para min non é, pero poder estar cos meus ou simplemente desconectada do mundo é o mellor que hai. Para min estar rodeada de outras mulleres emprendedoras é moi importante porque non te sintes sola, acompáñante en moitas dudas que temos, como nombrei, un grupo de WhatsApp no que preguntamos sobre axuda, sobre recursos, sobre onde podería conseguir isto en todo Galicia, entón é moi importante apoiarnos e sobre todo motivarnos día a día desas mulleres tamén emprendedoras. O meu consello para outra muller sería ser valente, como dixen antes, vai costar, vai ser moi difícil, a cabeza vai ganarche 1000 veces a batalla, pero hai que ganarlle nos a 1001 e intentar loitar por o que un quere, por ser feliz, se non sai, pois non pasa nada, o sea, a vida é moi corta, temos que disfrutala cada día. Unha muller que me inspira moito, e sobre todo estando na provincia de Lugo, é Laura Vallejo, porque tamén está traballando nun sector moi masculinizado, que recibe moitas críticas a diario por redes, e ela loitando e sendo valente, como digo, está conseguindo algo que para mí polo menos vai me marcar para toda a vida. Laura Vallejo é unha peón forestal, perdón se non se considera chamar así, pero eu digo que é unha peón forestal, dedícase basicamente ao sector da madeira, a tirar árboles grandes como a Torre Eiffel e sobre todo o que se dedica é a loitar contra os homes todos os días. Cal sería o meu lema de vida? Ser valente, basicamente. Non hai máis que ser valente.